Ola, hoxe vou aproveitar que está un día tan soleado para falarvos da luz precisamente. A luz pode proporcionarnos unha información moi valiosa para a nosa materia de física e química. Os átomos, en certas condicións, poden emitir luz. Se descompoñemos esa luz no que se chama espectro visible, podemos apreciar certas rayas que nos informan de transiciones electrónicas nos átomos. Os espectroscopistas, no século XIX, cando case non se sabía nada dos átomos, utilizaron estes para dispersar a luz que emitían os átomos, podendo distinguir uns átomos de outros. Eso permitía averiguar que átomos formaban parte de augas, de minerais ou de calquera outra sustancia. Cando aparecían as rayas características dun elemento, significaba que esa sustancia contiña a ese elemento. Estou no laboratorio, xunto a un espectroscopio de tipo Kirchhoff-Bunsen, do mesmo tipo que os que utilizaban os espectroscopistas no século XIX. Noutro vídeo xa vos ensinei como funcionaba. Lembrade que o espectroscopio axúdanos a dispersar a luz, gracias ao prisma de cristal que ten no seu interior. Se temos unha fonte de luz branca, podemos ver as cores do arco da vella, que van dende o vermello ata o violeta. É o que se chama espectro visible. No espectroscopio temos tres tubos. Un é o que ten a rendixa, por onde entra a luz. Outro ten unha pequena escala para graduar as rayas que aparecen no espectro. E outro é o ocular, onde dirixiríamos a vista para ver as rayas do espectro. E no medio, como vedes, temos o prisma que dispersa a luz. Se a fonte de luz son átomos dun elemento aos que lle demos enerxía, podemos ver o seu espectro de emisión, que se caracteriza por unha serie de rayas de cores, que son características de cada elemento. Son como a súa pegada dactilar. Este é o espectro do hidróxeno. Este é o espectro do helio. Espectro do neón. Espectro do mercurio. Para dispersar a luz podemos usar prismas. De pequeno xogaba con bolígrafos Bic e os colocaba diante dos ollos para descompoñer a luz nas cores do arco da vella. O espectroscopio Bunsen tamén utiliza un prisma para dispersar a luz. Tamén podemos dispersar a luz mediante redes de difracción, que son elementos ópticos que teñen moitas liñas por milímetro e nos permiten a dispersión da luz. Por exemplo, as liñas que teñen gravadas os CDs. Fíxate que cando movemos o CD diante dunha luz, podemos dispersar a luz en cores. Funciona, por tanto, como unha rede de difracción. A ver que atopamos na nosa biblioteca de libros antigos. Este é o libro dun compostelán, José Casares Gil, catedrático de Química
e escribiu fai aproximadamente uns 100 anos este libro de análisis químico. A ver que topamos nel. Bueno, encontramos aquí unha reproducción, un grabado de un espectroscopio de Kirchhoff-Bunsen do estilo do que vimos no laboratorio. Tamén, ao final do libro, ten unha serie de espectros de elementos que eran os que utilizaban os espectroscopistas para tomar referencia e averiguar que elementos tenían as mostras cos que estaban traballando. Sabedes que interesante. Con todo isto, xa estamos preparados para construir un espectroscopio sinxelo. Que imos necesitar? Un CD vello, un tubo ou caixa de cartón, unhas fixeiras de cociña, un cúter, cinta adhesiva e cartulina negra. Necesitamos preparar a rede de difracción, arrancando a protección que teñen os CDs. Podémolo facer con cinta adhesiva, tipo cinta americana ou cinta de embalar. Xa temos o noso CD limpo. Agora teremos que cortar con unhas tixeiras de cociña un trozo para que faga de rede de difracción. Facemos dos cortes e sacamos un trozo máis ou menos cadrado. Esta será, por tanto, a nosa rede de difracción. Tamén temos que preparar a rendixa pola que vai pasar a luz. Podemos facer un corte con un cúter se a tapa do bote é metálica. Tede moito cuidado ao utilizar o cúter para non cortarvos. Tamén podemos facer unha rendixa xuntando dous trozos de cartulina que logo pegaremos na tapa do tubo. O interior do tubo recubrímolo con cartulina negra para non ter reflexos non desexados. Facemos un corte cadrado na tapa para colocar a rede de difracción. Agora colocamos o noso trozo de CD, a nosa rede de difracción, e a pegamos con cinta adhesiva. Agora só queda colocar a tapa ca rede de difracción no outro extremo do tubo, de forma que queden alineadas a rede de difracción ca rendixa. Xa temos o noso espectroscopio. Tamén podedes construir o espectroscopio con tubos máis pequenos, incluso tubos de cartón.
Que podemos ver con o noso espectroscopio? Imos ver varias experiencias que podemos facer. Podemos usar o noso espectroscopio diante dos tubos fluorescentes, xa que conteñen mercurio e neón tamén. A diferencia dos tubos fluorescentes, os tubos de LEDs só permiten ver o espectro continuo, pero non aparecen rayas. Na luz das farolas podemos ver a característica raya amarela do sodio. Unha lámpada de baixo consumo. Unha advertencia de seguridade moi importante. Nunca dirixir o voso espectroscopio directamente hacia a luz solar. Podedes dañar a vista gravemente. De todos xeitos, é importante que saibades que o helio foi descuberto no espectro do Sol antes que na Terra. De aí o seu nome. Helios era como se chamaban os gregos ao dios Sol. Pois agora a disfrutar do voso espectroscopio, que é sen dúbida o aparato máis sinxelo que nos adentra na complexidade do mundo atómico.